Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados. Corresponde a celebración deste pleno extraordinario da Corporación Provincial. Resulta acreditada a existencia de quórum suficiente para o inicio e desenvolvemento desta sesión, que contén unha orde do día cun punto único, que di: aprobación acta do pleno da Deputación da sesión anterior, correspondente á ordinaria do día 26 de abril de 2019, e da acta da Xunta Xeral de Ourense, correspondente á do día 26 de abril de 2019. Se non hai ningún pronunciamento en contra, entón enténdese aprobada por unanimidade. Queda aprobada entón, e correspóndeme neste intre, habida conta de que se trata dun pleno extraordinario e que non hai rogos e preguntas, pois desexarles a todos éxitos personais e levantamos esta sesión. Moitísimas gracias e bons días.